as súas sospeitas. Por qué? Porque este home xa tivo varios xuizos e non se presentou a varios deles. Só se presentou a un, e nese xuizo foi condenado. Agora Ana María, como Fiscalía pide para él 2 anos de prisión, teme que este home nin apareza. Compañeiros, hoxe no Hora Galega chegámonos a Tacovelo para coñecer a historia de Ana. Ana, boa tarde. Boa tarde. Logo de 2 anos pelexando contra unha persoa que supostamente viña a arranxar a túa casa, ves que a xustiza non pon nada da súa parte, non é a única afectada. Non son a única. Hai, eu que sepa, un grupo de 20 personas as que somos afectadas. Xa levamos tenido xuicios no que eles non aparece. Hai unha que, por mala sorte, esa foi unha das que máis pillou, que foi sobre 40.000 euros. Esa non lle fixo nada. Outras 6.000, outras 10.000, outras 20.000. Pois hai moita variedade, sí, hai moitos cartos. O grupo que somos prácticamente son toda a zona Vigo, Cangas, Puentareas, Ourense, hai de Ourense e eu de aquí. Somos a zona esta. A min estafáchesme, pero non quero que estafes a máis nadie. E o pagarás. Diume 10.000 euros repartidos en 3 veces. Empezou a desfacer a casa, levou os 10.000 euros. E claro, na última cantidad que lle din, dixenlle que non lle daba máis hasta que non empezara a traballar, a facer obra. Desapareceu. Hubo unha que hai 2 anos, gracias a que tuvemos un movimento e viñeron as televisións, pois el se presentou ao xuicio, tiñalle que dar 200 euros ao mes, deulle 2 ou 3 meses e parou de darlle. E nada, mo encontré un día no Leroy Merlin, no cal que lle fixen a pregunta de onde están os meus cartos, a contestación del, xa xos devolverei cando vayamos ao xuicio. E nada máis, non hai maneira nin que vai aos xuicios, nin que dé os cartos, nin nada. Cando eu pregunto a xente, todo o mundo me dice, pois si, están traballando, fan isto. Últimamente ofrecíase para botar pedra ou eso que se lle bota as casas por fora, era o seu novo traballo, cambiando de empresa, cambiando de traballo que se ofrecen de diferente maneira. Chégasenos o mes de outubro, data na que está proposto o xuízo, creo que para o día 30, e non sei que esperanzas tes, Ana. A verdad, espero que se presente, pero non vou a parar hasta que ese home este na cárcel e que pare de facer estafas. Busco xusticia, que o paguen e que o enterren a él e a xente que lle rodea, porque se non ten os cartos, están nunha cuenta. Onde está esa cuenta? Eu busco xusticia para él e os que o acompañan. Pois precisamente por casos